A AMPA do Colexio Rosalía de Castro celebra que a Consellería de Educación teña intención de avaliar a situación na que se atopa o centro. Está previsto que nos vindeiros días técnicos do Executivo galego visiten as instalacións para analizar o estado da fontanería. O compromiso de Educación sería valorar o custo total dunha actuación integral para a Rosalía de Castro, que aborde tanto a reforma dos aseos como a renovación das tubaxes. Tendo o colectivo de Nais e Pais agardan que eses estudos sirvan para resolver dunha vez por todas os problemas da potabilidade da auga. Bueno, esperamos que sí, porque xa é un problema que xa ven de atrás, xa ven de moitos anos. Isto xa o sabían tanto na inspección como o xefe territorial, porque se informou, a dirección do centro mandou un informe con todas as deficiencias que hai no centro. Entón, isto xa non é novo, xa o saben, o que había que facelo. Entón, esperamos que xa por fin este ano se dé solución. No colectivo din estar á espera de coñecer o acordo entre o Concello e a Xunta para o arranxo das deficiencias. Pola de agora, o departamento que dirixe Román Rodríguez enviou unha circular ao centro prohibindo o consumo da auga da villa nas dependencias do colexio, donde o Departamento Autonómico aseguran que se trata dunha medida de prevención. A espera de ter algunha novidade, dende o colectivo de Pais e Nais non descartan continuar adiante coa súa reivindicación. Se hai que mobilizarse, nos mobilizaremos. Se xa nos dan unha resposta en firme de que van facer algo, bueno, pois esperaremos a ver se é verdade, que cumplen co que teñen que facer, porque ao fin e ao cabo é a saúde dos nenos. Non estamos pedindo nada para nós, estamos pedindo algo para o Concello, porque é un colexio público do Concello, para os nenos, é a saúde dos nosos fillos. Non pedimos nada máis, senón que estén nunhas condicións pois de salubridade e hixiénicas pois decentes, como teñen que ser. Ademais do problema da auga no colexio, a AMPA do Rosalía de Castro vai remitir un escrito ao Concello Vilagarcía para que se proceda a avaliar o estado de conservación do soto da escola, outro punto no que, segundo din, o mantemento é nulo.